la madre patria será muy grande, pero las muestras que aquí nos mandan son bien chingadas. Pues también. Si usted está contaminado de ilustración, también se llenó tampoco, señor Arias. Rigor, señor Arias. Rigor. ¿Cantos megavatios se instalaron do concurso eólico aprobado coa la mayoría do Partido Popular, señor Arias? Cero. Con rigor lle digo cero, señor Arias. Vostede non toma notas cando fala o señor Conde, ¿verdad? Porque non o di nunca. Digo, señor Feijó, non contestan a isto. Porque son cero. E claro, que se instalen cero megavatios en Galicia, non é que este o sector paralizado. No. As aspas siguen virando cando fai vento. Eso sí, pero cando chegou o señor Feijó ao goberno, Galicia era líder en instalación de megavatios. E nos últimos 2 anos, e vai ser o terceiro, 0 megavatios instalados en Galicia. Non xa do concurso, sino 0 megavatios en Galicia. Pero non se pode decir que está paralizado porque iso é carecer de rigor. E vostede me acaba de citar unha sentencia do Tribunal Supremo dicindo que é legal o concurso. Eso non é certo, señor Arias. Eso non é riguroso, señor Arias. O que sí que é certo é que hai unha sentencia do Tribunal Supremo que declara ilegal por desviación de poder a suspensión do concurso eólico anterior. Eso sí que é certo, con rigor yo digo, señor Arias. ¿Entende? E en vez de vir aquí vostede e argumentar, xa que está paralizado o sector, e yo teño demostrado con argumentos, señor Arias, yo teño demostrado con argumentos, vostede podía decir que o que pensan facer para que eso deixe de estar paralizado. Pero evidentemente vostede preferiu tamén a ilustración de non decir nada. Por que vostedes non teñen solución para isto? Porque non lles interesa. Porque vostedes están defendendo outros intereses. Porque vostedes sempre dicen aquí que non os considero parvos a vostedes. Non é cuestión de ser máis ou menos inteligentes. É cuestión de que vostedes non queren. E vostedes non queren que haxa futuro para este país. Prefieren traballar para Gas Natural, para Endesa e para Iberdrola. E para o señor Soria tamén, que tamén era un señor honrado en rigor tamén, honrado, con ética intachable e que nunca dijo unha mentira tamén, igual que o señor Arias Cañete, o señor Rodrigo Rato, etcétera, etcétera. Moitas gracias. Gracias, señor.